non hai moito tempo eu tive a oportunidade de falar neste mesmo local do desmantelamento dos servizos sociais, de como afectan iso que chaman recortes, que eu directamente, con o seu permiso, vou chamar roubos. Roubo de recursos públicos. Constante, permanente e imparável. Pois, polo roubo dos nosos recursos públicos, como afecta iso ao estado do benestar, á situación na que vivimos día a día as persoas. En concreto, falábamos de Bergondo e de recursos do benestar no Concello de Bergondo. Había alguén daquela que nesta mesma sala nos decía que non pensaba que puidese haber máis desmantelamento e máis recorte, pois ben vedes os orzamentos xerais do Estado, non? E ben vedes o que traen detrás. Pero aínda máis, porque detrás de todo isto hai ideoloxía, tamén falábamos aquel día, hai perda de dereitos adquiridos con moito esforzo por parte das mulleres, hai un retroceso permanente e constante dos dereitos da igualdade entre as persoas, e todo iso hai que paralo. Hai que quitar esta xente de aí, porque ou conseguimos democráticamente erradicar as súas posibilidades de desmantelar por completo xa as nosas posibilidades de vida, ou directamente, en termos moi populares, acaban con nós. Meu nome é Antón Sánchez, vou de número 3 nesta candidatura. Para min é unha honra poder ir con esta xente nesta coalición, e para min tamén significa un recoñecemento ao traballo propio, pero sobre todo ao traballo do grupo de homes e mulleres que realizamos durante estes últimos anos en Bergondo. Un traballo colectivo que creo que está dando frutos, ademais de resultados electorais que nunca se alcanzaron por unha forza de esquerdas e nacionalistas en Bergondo, sobre todo porque estamos aglutinando cada vez máis e máis xente ao noso proxecto, porque creo modestamente que temos unha característica moi necesaria para a esquerda no futuro, que é ser firmes nos principios, pero ser moi abertos coas persoas, porque creemos que desde diferentes ópticas, desde diferentes miradas, podemos todos conseguir unhos mínimos, conseguir consensuar unhos mínimos que nos fagan avanzar. En Bergondo practicamos, creo, ese tipo de política. En Bergondo practicamos unha política tamén dende a base. A xente xa está farta de dirixentes, xa está farta de mesías, de salvapatrias, e as organizacións de esquerda do século XXI teñen que estar na sociedade, non teñen que escoitar a sociedade. Eu escoito moitas veces a xente, bueno, eu estou esperando a alguén que me ilusione. No, é que nadie te ten que ilusionar, é que somos nós ou non será nadie, non van a vir a ilusionarnos. Nos virán con contos cada 4 anos, pero como a sociedade dende abaixo non sea consciente de que ten que exercitar o seu poder, o poder que todos temos, non conseguiremos estas transformacións profundas que necesitamos. En Bergondo, con esta forma de traballar, con este xeito de traballar, estamos levando a cabo propostas concretas no práctico, pero sobre todo estamos levando unha loita para que Bergondo deixe dunha vez por todas un sistema político caciquil, donde os alcaldes e concelleiros dos gobernos venden favores en vez de ter dereitos ou deberes ás persoas. No, venden favores, queren xerar unha dependencia porque é o único poder que teñen, é regalar prebendas a cambio do apoio, a cambio de manterse no poder. Nos en Bergondo estamos acabando pouco a pouco con eso, porque tamén outra característica que ten que ter a esquerda dunha vez por todas é pasar a ofensiva. A esquerda non está para devolver os golpes da dereita, está para levar propostas, para ir á ofensiva, para realizar con audacia accións e non para estar simplemente de contestador das accións da dereita. Nos, en Bergondo, nos sentimos identificados coa alternativa galega de esquerdas, porque creemos que a nivel de Galicia é un modelo, é unha organización política, un proxecto político de similares características. Un proxecto político que vai estar coa xente de base, que ten como obxectivo nestas eleccións autonómicas desaloxar a Feijóo e o PP do goberno. Un obxectivo que é necesario, pero non suficiente.
É necesario desaloxalos xa, porque están utilizando as nosas institucións, as institucións democráticas, para desfacelas por dentro. Están mentindo, están privatizando, están facendo hexemónicos os valores que máis dano fan as maiorías sociales, os valores da privatización, facernos creer que os pequenos dereitos que fomos conquistando son privilexios e xa non respetan nin siquiera eses consensos que se deron na transición, eses pequenos consensos que non foron nada rupturistas, pero non respetan nin siquiera a sanidade universal, nin a educación pública, e vemos como están desmantelando eso. É necesario desaloxalos como primeiro paso, pero creemos tamén desde a Alternativa Galega de Esquerdas que hai que facer fondas transformacións que van requerir algo máis que un cambio de xestores no Parlamento galego. Vai requerir unha aposta da cidadanía activa por cambiar de verdade un sistema que nos creemos que está agotado. Toda a xente e os cidadáns mo comentan pola rúa e me din: isto está todo podre. É certo, está todo podre. Desde a monarquía, a xustiza, os propios partidos políticos tradicionais que teñen que rexenerarse ou desaparecer. Hai que facer fondas transformacións sociais, de valores, hai que cambiar as prioridades, porque o que nos repiten é que non hai cartos. Pois depende para que sí que hai cartos, non? Todos sabemos que para as grandes infraestructuras que dan negocio ás grandes empresas sigue habendo cartos. Para o gallás sigue habendo cartos. En cambio, nos están quitando nos comedores escolares, na sanidade, etc., etc. Por que realmente unha persona como a min e todas aquelas compañeras e compañeros que decidiron e decidimos pois tentarmos construir algo que realmente sexa novo, algunha alternativa que sexa realmente un movemento social dotado dunha ferramenta política e non un instrumento político, un estabelecemento político para recadar votos dos cidadáns, por que estamos nestas? Por que un home como Antón, un labrego de profesión, que sabemos todos moi ben, non, o que significa o traballo do labrego, que non ten horario, nin hai vacacións, porque se se é gandeiro, as vacas hai que munxilas todos os días, ou todas as noites. E se é labrego agricultor e horta, as cousas mirran se non se atenden sempre. Se ven unha vaga de calor, hai que atendelas, e se ven frío tamén. E por que o Antón? Porque o Antón non só leva anos loitando nas labregas, como chamábamos antes, Comisión Labrega, o Sindicato Labrego Galego, pero loitando tamén no medio dos cidadáns e tamén na política municipal. E por que agora damos este paso? Pois eu, mentras el falaba, estaba me lembrando dunha anécdota que escoitara, bueno, non unha anécdota, estaba inventado sobre a marcha, Ángel Fole, o gran escritor lugués, aquel autor de Terra Brava, dos contos das Terras Bravas do Incio, que eu coñecín, teño moitos anos, e tratei, en unha, contado, inventaba sempre cousas. Estábamos tomando uns cafeses, e nesto contou unha anécdota que dicía un paisano, que cazador, que saiu ao monte, levantou unha perdiz, disparou, marrou o tiro. Perseguiu a perdiz, volveu a levantar, volveu a disparar, volveu a marrar o tiro. E a terceira vez xa de ir a pola perdiz, levantala, disparar e marrar o tiro, dixo: matar non te matarei, mas aí te botar de España. Bueno, pois, nós non queremos matar aos que están na Xunta, pero si botalos de España, no sentido botalos de San Caetano. Sabedes que nós, os galegos, moitas veces decíamos España pensando en Galicia, porque como se nos decía que nós éramos España, pois nos decía, un que estaba, foi emigrou a Madrid hai moitos anos, hai 50, 60 ou máis anos, incluso posiblemente no tempo da República ou antes.
É que chegou a Madrid e non se afacía aquelo, entón escribiu, mandou un telegrama a casa e disse, eu teño que voltar para casa, eu non me fago aquí, eu quero voltar para España. E voltar para España para Lucía, no Concello de Boborás. Bueno, pois isto é así de simple. O conseguimos votalos con B de San Caetano e do Pazo do Parlamento ou acaban con nós todas e todos. E en poucos anos. Por primeira vez na historia desto que chaman autonomía, desta forma de autogoverno limitada, como sempre dixemos os nacionalistas, porque o Parlamento de Galiza non ten poderes suficientes para ser un Parlamento do povo soberano, poder facer as leis que non dependan do que Madrid decidan ou non dependan do que a Unión Europea decidan. Bueno, pois, aínda así, é a primeira vez que na autonomía non existe unha Xunta de Galiza. Existe o que eu chamo durante estes tempos, e o chamo en público, nunca chamo a Xunta de Galiza, chamo a Brigada de Demolicións, Limpeza Étnica e Ecocidio. Estánse cargando o patrimonio natural, estánse cargando o patrimonio humano, están gobernando ferozmente contra os cidadanos. O ventrílogo está o botín do botín, non? Por exemplo, os que están na gran banca alemana, os que están nos grandes grupos financeiros, especuladores, en Wall Street, na City de Londres, en Frankfurt, así, que están sempre na sombra, están nun despacho da City de Londres, manexando un ordenador, e con eso fan estafas por todas partes, e máis por riba, pois danlles medallas, e danlles premios, e danlles amnistías fiscais cando os pillan. Bueno, pois estes que son os monifates do ventrílocos eses, en realidad están consumando a espolio deste país. O espolio financiero, coa historia das caixas, que debían estar no trullo todos. Eses como Pego e compañía que se martaron con 10 millóns de euros, 4 millóns de euros, 14 millóns de euros, por riba, en premio a súa xestión. E máis os gobernantes. E explico-vos por qué. O Estatuto de Galiza, que diz que ainda está en vigor, dá ao Parlamento Galego para legislar e a Xunta para gobernar e aplicar as leis, dálle competencias que son competencias simplemente de aplicación do que se decide nas Cortes Españolas, etc. Pero dálle outras competencias que se chaman plenas e exclusivas. En materia de política de crédito, a única competencia exclusiva que lles dá o Estatuto ao Parlamento e a Xunta de Galicia é sobre as caixas de aforro. E hoxe a situación é que non hai caixas de aforro. Saltáronse o Estatuto de Galicia, saltáronse a legislación galega, saltáronse as competencias exclusivas que ten o Parlamento galego para legislar e a Xunta para actuar sobre as caixas de aforro. Saltáronse todo eso e dende os despachos do Banco de España, ese individuo que era coñecido polas iniciais do seu nome e apelido, chamaban o Mafo. Lembrades-vos, o tal Mafo. O tal Mafo non sabía quen era, claro, Miguel Ángel Fernández Ordóñez. Ese gobernador do Banco de España, que traidor, porque utilizou o Banco de España que o Banco de Estado para todo o contrario que tiña que utilizarlo, para estar ao servicio dos especuladores, tiña que estar no trullo, pois eses, en contubernio, cos politicastros de Madrid, en contubernio coa gran banca, que quería o mercado de depósitos das caixas para entrar a banca nel, pois evidentemente cargaron as caixas, liquidaron-as, coa complicidade dos tres partidos que estaban no Parlamento en ese momento. Bueno, a consecuencia é que hoxe, se chegamos nós ao poder, se gobernamos, hai unha lei de caixas, podemos coñer e decir, con esta lei de caixas vamos a aplicarla como debida e vamos reconducir a cuestión das caixas. Que reconduces? Que rayo reconduces se a realidade non existe? Existe a lei e non existen as caixas. Obra chamase Nova Galicia Banco. Non é? Antes de ser Nova Galicia Banco, foi aquilo que en internet aparecía como No Caga, que era Nova Caixa Galicia. Non? Bueno, o espolio financiero. O espolio de recursos financieros que tiñan que estar a servicio do pequeno empresariado, dos labregos, os créditos, non só das hipotecas para as casas, non, non, do pequeno,
bueno, pequeno empresariado, dos labregos, dos mariñeiros, da Galicia mariñeira, de todo o que é o tecido das capas baixas da sociedade. Para eso están as caixas de aforro que naceron como entidades de crédito non capitalistas, sino de economía social. As caixas de aforro, en principio, non eran sociedades por accións. Non repartían dividendos. Os beneficios chamábanse excedentes e só podían destinarlos a aumentar o capital ou o patrimonio ou a obra social, que moitas veces de social tiña pouca, pero polo menos era obrigación. Aí desapareceron, polo tanto, un espolio. Porque as caixas, o agora cando se di que necesitan meter e xogar 7.000 millóns, non as caixas, senón a Nova Galicia Banco, onde van todos os cartos da xente? Onde van todos os cartos que estaban en investimentos? Onde vai todo eso? Espolio financiero. Pero logo está o espolio dos recursos básicos, como son os recursos energéticos. Que pasa cos eólicos? A ver, a Galiza, agora hai unha especie de o que chamamos nos os cabaleiros teutóns, que parecen os aqueles homes das armaduras da Edade Media, que están polos montes todos, así, cos aspas. Bueno, os muiños, verdad? Ah, agora somos unha potencia en producir enerxía eléctrica co vento. E decían, o vento é noso. Non, señor. O vento non é noso que de fenoso. Agora o fenoso, gas natural e cousas polo estilo. Entón, resulta que veñen aquí, montan eso, os parques eólicos danse aos amigos, danse as empresas que están conectadas con outras empresas a nivel mundial, hasta xaponesas, norteamericanas, canadianas, australianas, europeas, alemanas. Invaden os montes veciñais en Mancomún por unha miseria, e logo resulta que non teñen participación os concellos. Os concellos están endebedados hasta aquí por enerxía eléctrica. As grandes débedas dos concellos galegos, os pequenos sobre todo, actualmente son dúas. Dúas principais. Unha, a cuestión da auga, e outra, a cuestión do alumbrado de enerxía eléctrica. Bueno, pois se os parques eólicos fosen pesados por cidadáns, podían ter parte os concellos nos montes que son do circunscripción do concello, ter parte neso, ter parte, polo tanto, nos beneficios, ter parte en ter suministro de enerxía eléctrica a costes baratísimos, en vez de levarse a facerlle o caldo gordo aos de sempre, verdad? Espolio energético. Primeiro espoliaron-nos a enerxía hidroeléctrica, a enerxía dos ríos. Despois espoliaron-nos as enerxías dos recursos energéticos fósiles, que se chama, os lignitos. Tantos das Pontes como de Meirama. En 20 anos acabaron con eles. E nós, de que nos beneficiamos? E que acaso vos pagades a luz eléctrica, a enerxía eléctrica para empresas ou para as casas máis barato que en Madrid ou que en Valladolid? Non. Por lo tanto, agora tamén o espolio energético. E espolio da forza de traballo. Os mozos están emigrando porque non teñen traballo aquí. Incluso mozos e mozas que fixeron estudos universitarios con cualificacións, espléndidos cabezas pensantes que están nos mellores centros de investigación de Europa e non poden volter aquí porque a investigación importa e é un nabo, porque canto máis bruto sexa o país, mellor poden espoliarlo eles. Espolio da forza de traballo. As cifras de migración de xente nova veñen ser nestes anos análogas a de cando estudiei eso nos anos 60. Pero nos anos 60 Galiza ainda era unha poboación dinámica, unha poboación con máis xente nova, unha poboación que medraba. Somos unha poboación que perde poboación, un país que perde poboación todos os anos, e por riba aos mozos e as mozas teñen que emigrar. Paro xuvenil por riba do 50%. E dentro do paro xuvenil, o paro femenino, xa non vos quero falar. Queren que as mulleres volvan á condición de 200 anos? Nun país en Galiza onde as mulleres tiveron que facerse cargo das facendas e do traballo que non podían facer os homens porque estaban emigrando a Cuba, a Argentina, a Uruguai, a todos eses había que lerlles a cartilla e poñeros a traballar nos montes a limparos. Todos eses parásitos. Non había que meterlos no truño. Menos aínda matalos, eso, botalos dalí e poñelos a limpar os montes. A vas ver, Núñez Feijó, aquel día que apareciche ti con unha mangueirita como se estuveses a mexar apagando non sei que, agora vas limpar o monte. E espolio do patrimonio natural.
están destragando os ecosistemas, o medio ambiente. Por qué? Porque seguiron unha estrategia a mantenta de exterminio do campesiñado. E o exterminado campesiñado, ao lograr que de cada 100 labregos e labregas activas que había aínda no ano 80, por exemplo, no 2000 non ficase máis que 10 ou 8, que fixeron? Acabaron con unha cultura. Acabaron coa cultura da agricultura sustentable. A ver se miramos dunha vez que o norte, eso que dicen, o norte e o sul, o centro e a periferia, está cambiado todo. Nos, Europa, estamos convertindo na periferia, estamos convertindo no basureiro. Imos pa baixo, e o sur é o que emerxe. Todos eses países que lograron que os movimentos dos cidadáns se traduciran en alternativas políticas que triunfaron e cambiaron as regras de xogo, como en Ecuador, como en Bolivia, como en Uruguai, co Frente Amplio, como en Brasil, de outra maneira, con Lula e agora coa Dilma Rousseff. E claro, aquí acabouse coa cultura, as terras fican a monte, meten alcoolitos, que son alcohol, os alcoholitos son alcohol, e os pinos son resina, dúas bombas incendiarias, en canto botas un misto na seca, arde todo. E por riba, as terras a monte, entón, estáse destruindo o noso patrimonio natural, porque o que interesaba é meter madeira de fibra corta, de ciclo corto, para, de fibra corta, por suposto, para que? Para producir pasta de papel. Pasta de papel, eso sí, nada máis. Logo, os caolins de Vimianzo, para branquexar o papel. E entón, resulta que nos mandamos a Suecia a pasta de celulosa, con toda a contaminación da ría de Pontevedra. Mandamos caolins de Vimianzo, que acabarán calquer día con eles, tamén para Suecia, e de volta venos o papel cuxe, o papel branquexado, e aquí, nada. Isto que é? Si isto non é un colonia, que rayo é? Xampú? Ou desodorante? E finalmente, o espolio cultural. O espolio da nosa cultura. Están desmantelando toda a rede cultural construída polos cidadáns. Nos últimos 30 anos, Galicia, a producción literaria galega en galego, tanto en poesía como en prosa, é a máis espléndida de toda a Península Ibérica e unha das máis importantes de Europa. E ao mesmo tempo, en cambio, estes desgraciados emprenden o que non coñezo ningún caso máis que este en toda a historia do planeta. Unha campaña de analfabetización no propio deis, agredindo galego se botan da escola, porque hai para falar cas vacas. Está claro, entón, que a única opción que temos é exercer como cidadáns, tomar os cidadáns as rendas da cuestión, deixar de poñer en mans de representantes que non nos representan, que nos traicionan todos os días, e dotarnos dunha ferramenta que nos controlemos e que empece a poñer sobre os pés o que está patas arriba. Aquel título de un dos libros de Eduardo Galeano, O mundo patas arriba, El mundo al revés, patas arriba. Non podemos seguir confiando en a ver se desta vez nos fan caso. Non podemos continuar facendo petitorios aos aparatos dos partidos. Por favor, a ver se meten no seu programa isto porque... Non. Temos que dotarnos dunha ferramenta propia, iso que é a nova, e iso é o que se plasma nesta ocasión, nesa alianza de unidade de acción, que non é máis que iso, porque cada quen somos, cada quen ten o seu proxecto estratégico, pero a nova e a Esquerda Unida de Galiza, na mensaxe que eu mesmo, o día 25 de xullo, lancei, vámonos unir. Todos que teñamos algo en común, que é o que temos en común? Que esta barbarie no poder acaba con nós. Unámonos. Unámonos. Non temos por que misturarnos. Podemos artellar unha alternativa na que cada grupo é cada grupo, pero que sabemos que hai cousas que compartimos. Hai que votarlos a este e xuntámonos. Hai que darlle o leme e facer unha virada de 180 grados.
É de que se nos levan cara ao norte, hai que poñer vía ao sur, que onde está o progreso. Fagámoslo. Nós, xentes como a min, só podemos ser un instrumento dos cidadáns. Non temos poderes propios. Se nós chegamos ao Parlamento coa forza suficiente para votálos dali, a maioría do PP, e votálos da Xunta, se chegamos ao Parlamento coa forza suficiente para incluso impoñer condicións estritas de un programa de goberno que sexa moi sinxelo, pero que vaya precisamente a defender aos cidadáns, a gran maioría social, dos problemas máis graves que padecen os distintos sectores, eso só poderá ir adiante se a xente que nos vote está codo con nós. Non abonda chegar ali. É necesario que cando se dá ali unha batalla e a tropezas contra o muro ou te meten unha guardia pretoriana adiante, que pode decirle, mira, os meus poderes non son os que teño aquí, mira esa xente que está aí. Queres que ocupen o Parlamento? Queres que te ocupen as oficinas? Queres que ocupen os bancos, como fixeron en Buenos Aires, no tempo do Corralito? Se cadra. Se non nos deixan outra saída, haberá que chegar unha movilización que os poña contra as cordas. Pero o fundamental é, agora, correr a voz e arrecadar a colaboración de toda a cidadanía, de toda a xente de ben. De toda a xente de ben que quere apostar porque haxe realmente un cambio nesa dirección. De que rompamos o cerco ao que nos teñen sometido. E acabo dicindovos, mirade, e o obxectivo noso, o espacio no que nos temos que traballar principalmente neste proceso electoral, é o espacio desa maioría de electores, de eleitores que nas enquisas din que non van votar, van absterse, ou que van votar en branco, ou que non saben si se absterán ou non, pero non saben, en todo caso, non teñen pensado a quen poden votar porque non lhes gusta ningún, e que recuperan o 50% do electorado. Porque se nós conseguimos reactivarlos, que teñan confianza na nosa alternativa, entón a nosa alternativa suma, non medra a costa dos votos de outros. Suma. E suma o que é necesario para efectivamente poder facer con Feijóo ou Frijol e compañía aquilo que decía o cazador da anécdota de Fore: matar, non te matarei, mas heite botar de España. Así que a por eles. Moitas gracias.